Neste vídeo imos pasear pola parroquia de San Xián para coñecer os seus segredos. E eu me pregunto, como xurde o sentimento de identidade dunha parroquia, ese eu son de San Xián que me diferencia do resto das parroquias? Xurde da necesidade do campesiñado galego de traballar en comunidade para sobrevivir, convertendo a parroquia nun refuxio frente ao descoñecido, nunha gran familia. Aínda que a día de hoxe non necesitemos dos veciños para as labores agrícolas, ese sentimento de pertenza sigue vivo e o vemos cada ano en San Xián cando toda a parroquia se une para celebrar o seu entroido. A parroquia dáballe carácter institucional a un mundo rural cheo de asentamentos illados e dispersos, dividido en pequenas aldeas. Os curas e os templos exercían control sobre os fieis co rexistro de bautizados, bodas e defuntos e ca obriga de ir a misa todos os domingos. Ademais das terras comunais xestionadas pola parroquia, é dicir, a parroquia de vivos, sen olvidarnos da parroquia de mortos, do seu cementerio, que neste caso foi a asociación quen axudou a construílo. Todo isto hai que sumarlle os seus santos, os santos patronais que forman parte da identidade de cada parroquia. A igrexa de San Xián foi trazada por Domingo de Andrade, o arquitecto da Berenguela. Ela deseña, pero van ser outros arquitectos quen a construan. Remátase no 1707, ten planta de cruz latina e nos seus muros ten un precioso Vía Crucis no que se fan as paradas en Semana Santa. Todas as parroquias teñen a súa propia personalidade, os seus ritos, os seus santos. En San Xián, polas festas de xaneiro, a función de San Sebastián acollían os mozos e mozas de parroquia. O San Xián, o patrón, son os matrimonios que encollen a función por orden de casamento sempre cando a muller sexa de San Xián. San Xián é un matriarcado. O Santísimo o colle aquel veciño que se ofrezca e antigamente polo Santo Antonio eran os gandeiros que encollían a función e traían os seus animais a bendecir. Agora imos ir camiñando cara ao Muiño de Novais e vou aproveitar para falarvos de casas grandes, que diso vai esta visita, e da casa tradicional galega tamén. As casas grandes diferenciábanse da casa galega en que eran moito máis complicadas. Tiñan dous corpos adosados e un patio no seu exterior, ademais dos blasóns e escudos. Normalmente pertencían á pequena nobreza ou fidalguía ou a familias rentistas que se adicaban ao cobro de rentas, por suposto, e a cobrar os impostos da igrexa ou das grandes familias cortesás. É un exemplo destas casas, o temos aquí no Pazo Cibrán, que veremos noutro vídeo. Outro exemplo de casas son as casas indianas, casas de eses emigrantes retornados que volveran da América con moitísimo éxito e moitísimos cartos e que van facer este tipo de construccións un pouco para presumir do éxito alcanzado. Coleime na finca para que poidamos ver a casa indiana moitísimo máis de cerca. Aquí a tedes. Pero quizáis a alma da parroquia non sexa a súa igrexa nin as súas casas grandes, senón as súas aldeas, cas súas casas tradicionais. A casa galega dividíase en tres partes, a parte dos animais, a da vivenda e a agrícola. A vivenda normalmente de planta rectangular con 2 pisos. Na planta baixa a cociña e os animais, e na planta superior os dormitorios por cuestións de privacidade e hixiene. Ademais, corpos adosados á casa principal para levar a cabo as tarefas agrícolas e, por suposto, o hórreo, que non podía faltar. E o lume sempre prendido na lareira, onde se facía a vida familiar, e a porta da cociña sempre aberta para calquer veciño. Esta que tedes aquí é a Ponte de Couso. Esta ponte foi mandada a construir polos veciños da Arxentina. Esa que vedes aí é a miña sombra. As labores comunais eran necesarias para a supervivencia dos veciños, pero tamén esenciais para crear un sentimento de identidade parroquial.
Así, en cada aldea, en cada recuncho da Galicia rural, atopámonos con muiños, como o muiño de Novais, este que tedes aquí. A parroquia era unha organización social e natural, con todos os seus elementos, casas, aldeas, casas grandes, espazos de culto como a igrexa ou o cementerio, ou espazos productivos como os prados e montes comunais. Abastecía aos veciños de maneira social, económica, afectiva e espiritual, creando identidade co que se comparte, o que se comparte como propio frente ás outras parroquias. E se hai unha parroquia que teña este sentimento de identidade, é sen dúbida algunha San Xián.